Querida conselleira, polo equipo, tenemos. Yo creo que esto trasciende de cuestiones de tipo jurídico. A pague, ¿no? Y yo creo que en ese sentido tenemos que, como estáis viendo, es no otorgar concesiones en la costa. Ah, ya se habla de alarmante lo que hoy está sucediendo y tenemos que encontrar pérdida de oportunidades, porque si no hay seguridad jurídica tenemos pérdida de oportunidades económicas. En este momento estamos un poquito pues sobresaltados, ¿no? Yo creo que se quiere reducir, además, con lo que realmente regulación fuera de la realidad muchas veces, y eso sí, ¿no? Las nuevas concesiones, si se paran los derroteros, y bueno, tenemos ahí la posibilidad de las alegaciones a ir regulando y tenemos que evitar que se paren las cosas. Yo voy a dar la... Venga. Javier Touza. Atopámonos que no día de onte xa é público o texto de ese Real Decreto que, polo tanto, vai a supoñer que non vai haber ningún tipo de participación. É certo que non nos poden quitar o máis sinxelo que é volver a ter un período de alegacións ata o día 1 de abril, e ese texto aínda é peor do a nosa previsión anterior. E sendo peor, pois o que vén a dicir é que se van reducir as concesións, que non se van a dar máis concesións na costa, é dicir, en conclusión, que se vai a expulsar da costa toda a actividade económica, incluída tamén o sector primario. Aquelo que creíamos que non podía acontecer, acontece. E a gran disculpa vén sendo Europa. Pero o problema é o Ministerio, non é Europa.